Xío, polas verbas que nos ofreceches no día de hoxe, continuamos co profesor da Facultade de Enxeñería Forestal da Universidade de Vigo e patrón honorífico da Fundación Montes de Vigo 2046, Juan Picós. Moitísimas gracias por terme convidado a este acto e por terme nomeado patrón honorífico da nova fundación. Eu entendo non como un premio que estaría moi alonxado dos meus merecementos, sino como un mandato. É dicir, temos que ter unha persoa, o mandato que lle facemos, neste caso, a un dos que da Universidade de Vigo máis pasou por estes montes e máis anduvo cas comunidades, é de ser tamén un bo interlocutor na miña institución e, por tanto, pois agradezo e asumo ese mandato e, ademais, o fago extensivo para a miña institución, a propia Universidade de Vigo. Universidade de Vigo, que dos tres campus que ten, o de Vigo, o de Pontevedra e o de Ourense, dos deles, Vigo e Pontevedra, están sobre terreo que fora monte veciñal. Por lo tanto, se nós esquecemos a orixe, mesmo non sabemos cal é o terreo que pisamos, pois obviamente non vamos cumplir a nosa función de ser unha entidade académica de coñecemento. Vamos a esquecer mesmo o que pisan os nosos pés. Por tanto, tamén vale para reivindicar a universidade como parte desta estructura territorial que, xa digo, en dous casos fora ocupado por comunidades de montes veciñais. Estas, xa vai, cos anos vai pasando, non? Cando un vai a un sitio onde se celebran os 20, 30, 40 anos de algo e un se lembra cando estaba ali, non? Xa vai ocurrindo, pero coincide que este ano os 30 anos da Mancomunidade de Vigo tamén coinciden cos 30 anos de que eu empezara a traballar en Galicia. Eu creo que para mí tamén ten esa relevancia persoal porque temos esa vida paralela compartida destes últimos 30 anos. E coincide, e alegroume moito velo aquí, cando eu cheguei a traballar a Galicia, a Asociación Forestal de Galicia, fai 30 anos, coñecín ao profesor Vilariño, foi unha das primeiras leccións que aprendín sobre os montes periurbanos, sobre os valores máis aló do material que podían ser os montes, e mesmo aprendín que xa no ano 92 Galicia foi pioneira de incluir a figura do monte periurbano no seu plan forestal. Lamentablemente non desenvolta todo o que merecía, pero xa estuvo ali no ano 92. Por tanto, para mí tamén coincide co meu primeiro achegamento a montes máis alá do que un monte que está na cume dunha montaña alonxado das persoas. Montes perfectamente imbricados nas cidades. En o caso de Vigo, daquela foi paradigmático. E posteriormente o proxecto Navi, donde el tamén participou, pero donde ademais pois xente como Marcos Araujo, que temos ali, tamén estuvo metida, e, bueno, coñecín a Antonio Comesaña, que daquela non fun quen de conocerlo, pero foi outro proxecto que para mí tamén foi moi motivador. E dende entón, pois levo seguindo un pouco toda esta historia, esta xeira da Mancomunidade de Montes de Vigo. E non me resulta falsa modestia recoñecer que fun con este exemplo a máis dun dos congresos ou simposios internacionais de explicar o que supoñía a propia figura do monte veciñal, a importancia dos montes veciñais en Vigo é esa, e que moitos deles xa estaban aquí moito antes do que vemos na cidade, e que se siguen aquí é porque houve xente que os defendeu, houve xente que os recuperou, e houve xente que os volveu a organizalos e poñelos a andar. Para un bosque, o máis importante para o seu preservamento, o seu crecemento, son as raíces. E, afortunadamente, Montes de Vigo ten unhas raíces fondas na historia e fondas tamén no pasado cercano da súa recuperación e posta en marcha. Pois, dito así, puden enseñar en moitos sitios como era este exemplo, como era esta propiedade privada pero colectiva, ancestral, con esta tipoloxía. Eu sempre defino os montes veciñais non como os montes dos comuneiros, os montes dos comuneiros do futuro, porque como non poden ser vendidos, como non poden ser embarcados, a comunidade de hoxe só está mantendo os montes para os que veñan, que van ter o dereito de ser comuneiros. É unha figura con tal potencia, do punto de vista social, que a mí sempre me produce especial orgullo cando un vai a outro sitio explicar os montes. E no caso dos montes de Vigo, que ademais entre eles foran quen
de reforzarse mutuamente e constituir a mancomunidade. Non vou insistir na importancia dos montes que xa fixo o Xío, pero ese 15% do territorio municipal, si en vez de pensar que foran os montes veciñais, pensáramos no Jeque, sería un interlocutor magnífico e super privilegiado para a cidade, que é o propietario do 15% do territorio. Eso é unha animalada, é o doble da zona franca, se non se me esquecen os números. Por tanto, que a mancomunidade organizada sexa quen de trasladar as súas necesidades e ofrecer a súa cooperación ao Concello é de un valor enorme. E non quero, na ausencia do alcalde, tentar imitalo, pero vou falar do alcalde de New York, como fai el moitas veces. Nova York ten un proxecto que se chama Freskill Park Project, un proxecto que propón unha alianza para xerar unha infraestructura verde para a cidade de Nova York, para formar unha alianza onde houve un compromiso a longo prazo de 30 anos, é un dos proxectos emblemáticos que se citan na bibliografía. Pero é un proxecto que ten 90 hectáreas, máis aló das casi 2000 que poderíamos sumar nos montes de Vigo. Por tanto, hai cidades moito máis grandes que Vigo que con moito menos superficie están a facer ese esforzo de poñer en marcha esta cooperación para chegar a esta cooperación público e privada. E podemos citar, por exemplo, o caso do Cinturón Verde de Londres, que xa se pensara no século XIX, cando o problema eran as epidemias, o problema era a salud da cidade, entenderon que necesitarían un espacio verde ao redor para que a xente pudera ter máis saúde. En todo este tempo, o único que se foi cambiando esas necesidades. A cidade que necesita son espacios, o que necesita é un sitio verde, algo que tamén amortigua as súas temperaturas neste escenario de cambio climático. E agora, bueno, pois se recuperou esa filosofía do London Green Belt, o Cinturón Verde de Londres, donde hai propiedade comunal tamén dentro dese cinturón, e con un plan a 2025 queren intervir en 25.000 hectáreas. Xa non son as 90 de Nova York, pero tamén Londres é unha cidade super extensa e se a rodeamos, obviamente é lógico que haya miles de hectáreas. Pero xa hai cidades moi relevantes que están tomando isto da man. Toronto, Nairobi, Aarhus en Dinamarca é outro bo exemplo, ou propia cidade de México que está intentando recuperar áreas comunales ou de aproveitamento comunal para asegurar a súa auga para o futuro. Por tanto, xa está aquí. Xa o que o profesor Vilarín me contaba fai 30 anos como unha novedad, ahora mismo xa se nos está facendo tarde para poñer en marcha. E creo que a Fundación e a propia organización dos montes veciñais, en perder as súas raíces de abaixo a arriba, de veciños, de cooperación, é un marco que pode axudar a que empresas, institucións, podamos colaborar neste proxecto, que vai ser un proxecto da cidade. Sempre se di que o trapecista nunca pon a rede cando está caendo, sempre pon a rede antes de subirse ao trapezo. A situación dos incendios do 17 para a cidade de Vigo e para os montes de Vigo, estou convencidísimo que hubiera sido moitísimo peor se a rede non estuvera posta antes, se non se hubiera traballado no proxecto Navi, se non se hubiera traballado na mancomunidade antes que ocurrira o incendio, porque eso axudou a que, pese a desgracia, hubo cousas que se puderon facer. O traballo da Fundación, este novo paso na evolución da gobernanza, seguramente é unha rede para algo que non sabemos que nos poda ocurrir, pero que poda estar aí diante. A nosa responsabilidade é ser quen de fortalecer o máis posible a rede, tela preparada, ter todos a capacidade de cooperar para o que poda vir, tanto cando é unha oportunidade, canto é un risco. Pero estamos en épocas onde os riscos, obviamente, non se nos ocultan a ningún. E o traballo hai que facelo antes, nunca despois. Despois, só, normalmente, o que podemos facer é lamentarnos. Por tanto, hoxe non é o día de lamentar, hoxe é o día de estar alegre, no meu nome, no nome da miña universidade, moitísimas gracias e toda a nosa axuda para o que necesitedes. Gracias.